Vamos co sketch da noite onde vamos falar da xente moderna. Sabedes a que lle chamamos nós xente moderna? Xente que vai pola rúa andando con moitas cousas. Antes a xente iba pola rúa, iba pola calle e non levaba nada. Iba así, cas mans atrás ou cas mans nos petos. Pero ahora a xente leva de todo. Hai xente que vai pola rúa cunha botella de auga. Cunha botella de auga. Que eu a min, meu abuelo vía alguén cunha botella de auga e dicía, mira dunha analítica ou algo. Porque senón non lle encontro sentido ningún. Vamos a falar do home moderno. Do home moderno. Porque a muller foi moderna sempre. Miña nai sempre foi moderna. Miña nai xa, isto que fixo ahora Bad Bunny, xa o fixo miña nai hai moitos anos. Levaba máis bodas, miña nai, e a min, ás 11, 12 da noite, puñíame a dormir nunhas sillas ali. Cando se empezaban a emborrachar a xente, puñíame a dormir ali nunhas sillas e listo. Xa o fixo miña nai. Bueno, vamos co sketch hoxe ten lío, Un aplauso grande para a nosa estrela, Eva Iglesias. Una vida más. Que tal, Eva? Claro, a ti dan hora 1.345 euros ao mes? Sí, xa é máis do que me das ti. Bueno, cuidado, que é por non facer nada, É verdad, é verdad. Eso é por non facer nada. Bueno, xa fixeron. Os que fixeron, hai de todo. Eso tamén é verdad. Está nerviosa Ana, ou non? Ana e Xurxo. Pero Xurxo está nervioso sempre, porque Xurxo, ao non ser moi listo. Claro, esta xente que é así, que non está... Pero Ana está nerviosa. Ana está moi porque é o nerviosa. primeiro sketch que fai. Primeiro sketch da súa vida normal, como estaba eu. Madre mía. Claro, pero é que o personaje que fai ela é de adolescente. E tú xa non podes facer de adolescente. Sabía que ibas ir por aí. É que eu sabía. Xa fajo de madre. Ai, mentre non fajo da abuela, pois xa fajo da abuela tamén. Vas facer de nai... Sí. Isto é triste, dito así, Vas facer de nai da filla de Toñito de Poi, É verdad. Dios mío, Que cruces. Está nerviosa, pero está moi emocionada, ilusionada, Vamos co sketch, sí. Venga. Vai de eso, do home moderno. Aplauso grande para Eva Iglesias. Bueno, vou tomar un vaso de auga rápido, a ver se non chego tarde a traballar, como me pasou onte, porque agora, co retraso que están tendo os trens, que chego sempre tarde. Pero bueno, o único tren que nunca chega tarde, sabedes cal é? O tren das borrascas. Hoxe estamos con Nils, creo que ven aí Oriana, e Oriana ven puntual, Hola, mamá. Que tal, cariño? Que tal? E onde está papá? Onde está papá? Porque teño algo que contarvos. Si estás embarazada, aturas ti do rapaz, Porque me fajas abuela, non me vou poñer eu a aturar xo rapaz, que eu teño cousas que facer, teño que mirar que teu pai non se vaya por el, que non se babe, e cousas varias. Non, mamá. É que, como hoxe é o seu cumpleanos, pois tiven unha idea que é, pois, presentarlle ao meu novo mozo. Ai, sí? Pois sí que lle vai gustar o regalo a teu pai, Sí. E xa verás cando se entere que tes novo mozo. Ela non o sabe xa. Non te dixeches? O que? Que tes mozo? Claro. Non sei se sabe que ten unha filla, imagínate. É que eu, a verdade, quería falar primeiro contigo porque, claro, é que... Que pasa? A ver, que pasa? Que che preocupa, nena? Dime. O meu mozo é moi moderno. E ti xa sabes como é papá, que é moi chapado á antiga. No? Ai, teu pai cambiou moito, Teu pai agora é moi moderno. Outro día fomos cenar a un restaurante vegano. Sí, e que tal? Cando acabamos de cenar, dixo ao camarero, pode vir o cociñeiro que lle quero dar un abrazo? E saleu o cociñeiro e dixolle teu pai, abrázame moi fuerte, porque non me vas a volver a ver en tu vida.
Non sabía que tiñamos galiñas. Que vamos. Isto que é para desayunar. Vamos a desayunar na fresa. Seremos un café. Falando de galiñas. Que tal? Como estás? Hola, Xosé, papá. é a nosa filla. Conocina nada máis que vela. Como se chama? Como se chama? Como terá un nombre? Non, o importante non é o nombre, o importante é querela. Veña, que pasou? Papá, Dime. tiven Queres unha carto? idea. Fache falta carto? Non é por iso, sempre estás igual, sino que, como é o teu cumpleanos, Sí. trouxenche un agasallo. Sí, vas mudar no restaurante, porque reservei para vamos comer os tres, vale? Reservei aí na de Paco, sí, arroz con lubricante. Para min e para vos arroz. Parece vos... Sí, porque o lubricante dá moito traballo. O que sempre o di todo o mundo, o que sabe do arroz con lubricante é o arroz. Hai ustedes, co medio, eu como o lubricante. Sí, sí, veña, vamos a Espera un momento. Veña, vámonos. Espera un momento, Vámonos tres, espera un momento. Porque non somos 3, somos 4. Vamos ter outro fillo, o que pasa? Avísame, Non, avísame que marcho. como non sea do Espírito Santo, non. Era como catro. Eu decidí un momento tan especial como o teu aniversario para presentarvos ao meu novo mozo. Que ilusión máis grande me fai, Estou moi emocionado, Sí, teño moitas ganas, Igual que me clave unha punta no pé. Teño as mesmas ganas de conocer ao teu mozo, as mesmas. Veña. Deixadevos de caralladas, vamos a esperar que vos separedes e depois xa non merece a pena andar prestada. Veña, vámonos. Aí está! Que ilusión! Ou son as dúas ou chamaron á porta. Está aí, pero vou vos dicir unha cousa. Estades avisados que nos coñecemos. Sí. É moi moderno, e non quero Pero- que te digades nada, Pero moi- porque xa nos conocemos. Pero moi moderno, tipo Ortiga. Un pouco moderno. Esa filla de sí xa me dixo a min, é moi moderno, é moi moderno. Non lo Sí, sei. xa, porque Ortiga é moi moderno, que non se ducha. Eso non é ser moderno, eso. Sí, pero non sei que se Pero que quere decir moderno? Pois moi moderno. Si xo dixeche que é moi moderno, vale, moi moderno, xa nos quedou claro, é moi moderno, moi moderno. Pero nós tamén somos modernos. Nós tamén somos modernos, non vamos ter problema. Onde está? Onde está? Non creo que lle queira subir, Non creo que lle queira subir a vella. Se marea. Non creo que lle subas. Subes. Si suba a donde? Coño, non ves que é calleja que te vai levar no helicóptero? ¡Po helicóptero! Calleja ten un programa que suba as vellas nos helicópteros. E tú vas no helicóptero e ves o pueblo. E dices, ai, que bonito está. É o pueblo, é o mismo pueblo de sempre. Encantado. Papá, mamá, este é Luca. Hola, familia. Pero Pero, Luca... trae moitas cousas encima que vaise mudar ou algo. Pero vende algo. Vas moi cansado. É que ven coñecervos. Xa. Ah, pois encantada. Un placer. Ai, Un placer, Luca. que tal? Un placer, Lucas. Non é Lucas, é Luca, sen a S. Luca. Luca. Ah, non leva S. Ah, non leva S. Será o único que non leva, porque do resto leva de todo, tipo. Madre de Dios. Leva de todo tipo. Pensei que vendía cousas. Ai,
Que che vai dicir? Ten que perdonarnos, Luca. Usted, do you speak me? Usted entende? Sí, sí, sí. Usted aquí? Sí, sí, sí. De onde? De aí do lado. Vámonos, temos que marchar a familia porque temos unha comida que estou de aniversario e vamos comer, non? Andes chupando ahora. Papá, non seas cutre, non seas cutre. Por qué? Non se preocupe, home. Eu teño Pero non aquí... pode vir comer con nós. Eu teño aquí sempre algunhas barriñas na miña tote. Barriña. Na? Na tote. Na? Tote. A tote Ah. va. A tote va. Tote bolsa de tela. Tote. Tote bag. Tatote. Tu Tote teta bag. tote. Tu teta tote. Tato. Tatote. Tu teta tote. Tatote. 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 Ah, tote. Tote. Había un anuncio que eran unhas barritas de chocolate. Ah, tote. Tote. Que é Tote? O irmão de Bad Bunny. Tote. Que sei o que é. Tote. Mira, eu pensei que xa non volaba Ryanair a Galicia. Vivo aquí ao lado, viñen a pata. Non veu con Ryanair? No, viñen a pata. E que pensei que metera toda a roupa para non ter que facturar, que meteu toda a roupa. E unha vez en Ryanair, como non me collía na maleta, unha vez que fui en Ryanair, cando fomos a Tenerife, como non me collía na maleta, metín 7 ou 8 preservativos xuntos, así. Sabes, un por encima do outro. E xa levaba posto. Ei! E despois iba quitando por capas. Según iba usando, iba quitando un. Porque ali en Ryanair non che deixa facturar. No, mete a maleta ali no... Non ten nombre. Estás desfasado, Onde che papá. meten a maleta para mirar se colle? Un medidor, Un medidor de maleta. Pois sí que teña nombre, sí. Te estás pasando. Ahora a moda é levar capas. Levar capas. É levar capas. Capa, había que capalo a él para que non se reproduzca. Eso sí que había que capalo. Ay, hombre. Mire, señor, mire o que pasa, que un verdadeiro home contemporáneo tense que adaptar a todas as situacións da vida. Pero fai falta todo eso. Sí. Por qué? É moda. E que? Pero que leva? É Que que pasa? son moderno, mira. Que pasa? Se teño sede, Sí. Tú vai pola calle e ten sede e que? bebo. Sí que é moderno, e se ten sede, bebe. Joder. E se ten gana de cagar, caga. Claro. Me imagino. Tamén. No, pero aí fastidiouche, Por qué? Hombre, Se teño sede, bebo. Dice, leva un termo. ti vas pola calle, por Sí, aí, sí. ter sede e que fas? Entro nun bar, e bebo algo, listo. Xa está. Pois mire, señor, a súa idade, unha deshidratación Sí. pode ser letal. Sí. Sabe o que é letal? E se queres comer unha mazá, mira pa aquí. Mira que levo eu. Eu con isto manéjome na vida. Tú queres comer unha mazá e a que non tes cunha destas. Como faz se queres comer unha mazá? Penso que é mellor non portar armas, Leva a mazá cortada. Isto se o meu abuelo, volvese loco. Pero escoita, pero a ver, pero que máis levas aí, Lor? Pois mira, teño aquí un bálsamo deste labial de cacao, unha barra de cacao. Esta é para protección solar, depois teño outra por aquí tamén, outra barra de cacao, mira, de cacao tamén para hidratación, despois de morrear, sabes, cando teño os beizos secos. Cacao. Tú sí que tes un bon cacao. Tú sí que tes montado un bon cacao. Sí. Leva cacao, sí. Que máis levas? Pero mira, teño tamén máis cousas, home. Levará Mira, cacao lat. cha, éxitos, Teño un leva poquinho un de CD. música. E un poquinho de música. Leva un CD por se che veñen os corvos. Ai, encima, porlle un CD, por che veñen os corvos. Teño unha cámara fotográfica e teño tamén ai, joder. No, leva. É que non podo ver aquí. Usted que vai á casa cada 15 días. Teño tamén, levo a casa en riba. E teño tamén un poquinho de lectura, follas novas de Rosalía de Castro, tamén, Muy bien, eu veces vou pola rúa Buísimo. andando e digo, Dios, se tuvera aquí ahora follas novas, lío, Claro, botaba é que un vistazo. Nunca sabes cando che vai facer falta algo disto. Sí, moi Xa, ben. pero e todo eso, dixo eu, todo eso poderías levalo no móvil. Mamá, é que Luca non ten móvil. Como vai ter se non lle colle?
Non ten onde levalo. Ai, Que? onde eu meto o móvil? Onde meto o móvil, fulano? É que eu non teño móvil porque estou intentando non depender das cousas materiais. Como? Das cousas materiais. Estás? Non depender das cousas materiais. Pois estás facendo moi ben, Vas moi ben camiñado, Vou Sí, cerrar a navalla porque... sí, no, moi ben, Bueno. Bueno, señores, aínda me río un cacho. Que teñades moita suerte na vida os dous. Dá justo vervos, Venga, vamos por o restaurante, anda, venga. A donde? Vamos por o restaurante, veña. Para un momento. Vámonos. E ti vas ir así? O sea, ti vas salir ahora á calle así? Eu levo o necesario, que son No, os Moncho. petos para meter as maus. Moncho, no. Ven aquí. Hai que poñer capas, porque senón veñenche os anos veñenche enriba. Entón, vamos poñer capas tamén. Así, por riba. Vamos a poñer unha mochila tamén. Mete unha mochila. Mete unha mochila. Así. Mais, filla, máis. Metemos unha jorra. Sí, que sea moderno. Vamos a meter unha jorra. Unha jorra. Estas meteas así arriba da jorra como fai el. Meteas aí arriba. Aí está. Bro, A tote, colle a tote. A tote, a va. tote. A tote. A tote. bro. Colle un paraguas tamén, que dixo Diego Viaño que hasta martes chove. Café. Como café. Se levo café, vou levar tamén o conexo por se quero mixar. Coleva. Pero espera. Faltame unha cousa. Que? Faltame unha cousa. Cacao. Que leva moito cacao. Teño eu aquí cacao. Mira. Cacao que se nocillo. Cacao. Cacao, aí está. Lame un pouquiño. Aí A la está. mierda. Que faz? Xa non vou. Vale vos comer, eu xa non vou. Anda. Quedo na casa e listo. Veña, fuera. Pero si estás moi moderno, é o día do teu aniversario. Xa cumprirei po ano que ven. Venga, vade comer vos. Venga. Fuera. Chao. Quedo na casa. Chao, quedo aquí. Marchade, venga, fuera. Pero quedas aquí? Quedo aquí. Pois se quedas aquí, entonces faltache un complemento. Falta algo para... Se quedo na casa. Ti quedas na casa? Sí. E que Entonces me faltache falta? algo. Que me falta? Espera un momento. Ven conmigo, señora. Non tengo que falar. Señora, veña conmigo. Das coxa. Ai, Dios mío. Solo a levantarse, Dios mío. Ven. Aquí tes, Que é? miña nai. Aguantas dela.